E así encaramos a prova definitiva do programa hoxe con Blanca nese quinto chanzo que quere marchar daqui co bote. Se vos os da casa tamén queredes vir aquí a ganar cartiño, xa sabedes, 618-388087. Un bote cada día está máis fermoso. Xa imos polos 26.300 euros. Blanca, que hoxe poden ser para ti, Ojalá. Poden ser aí para ese proxecto, para esa casiña, presegando. Tamén algo lle caerá a túa pequena Vera. Home, de juego. E para que iso pasa hai que acertar moitas preguntas. Como sabedes, enfrontarase a 5, 100 euros por cada acerto, e se fai pleno de respostas correctas, levarías, amiga Blanca, ese bote. As categorías hoxe son as que vas ver. Xogamos con idiomas, animais, sabios, incómodos e asiáticos. 60 segundos por diante e 26.300 euros en xogo. Preparada? Sí. Pois moita sorte. E tempo. Idiomas. Que popular escritor inventou máis de 15 idiomas, entre eles o élfico? Paso. Animais. Raza autóctona galega de gando porcino. O porco. Non é correcto. Sabios. De que filósofo é a máxima penso logo existo? Paso. Incómodos. Streamer galego que presentou en Sitges unha película que era un sketch en bucle. Paso. Paramos o tempo que non comezamos co pé dereito, aínda nos queda máis de medio minuto. Repítoche, porque xa xe preguntei, en idiomas buscamos un popular escritor que inventou moitos idiomas, entre eles inventou o idioma élfico. En animais buscamos unha raza autóctona galega de gando porcino. En sabios, penso logo existo. Quen dixo esta frase? En incómodos buscamos un streamer galego que en Sitges presentou unha película que era ese sketch en bucle ao que nos referíamos. Pasaremos por esas categorías nesa segunda volta. Tempo ten abondo Blanca para intentar cazar algunha resposta máis. Agora veremos en asiáticos que pregunta nos agarda. Non digas que non, que ainda nos queda moito. Ainda se pode levantar, ainda se pode remendar algo. Continuamos, Blanca? Vale. Veña, pois ben atenta. E tempo. Asiáticos. De que país se independizou Bangladesh en 1971? País asiático. En paso. Idiomas. Que popular escritor inventou máis de 15 idiomas, entre eles o élfico? Paso. Animais. Raza autóctona galega de gando porcino. Xabaril. Non. Sabios. De quen é a máxima penso logo existo? Paso. Paramos o tempo. 7 segundos, vénsenos abaixo, non quero eso, Blanca, 7 segundos. A ver, de algunha categoría estará máis preto que doutra. Recórdoche, o que nos ven por diante, incómodos. Streamer galego, é o que buscamos. Logo temos asiáticos, buscamos un país asiático, do que se independizou Bangladesh. Inda que non o saibas, podes dicir un país asiático. En idiomas temos o escritor inventor de idioma élfico e en animais, raza autóctona galega de gando porcino. Vai pasando hasta que chegas a unha categoría que vexas ti que se pode entrar a pelota, que polo que vexo é ningunha. Pois a ver se estes 7 segundos se van largos ou cortos. Continuamos, Blanca? Sí. Veña. Tempo. Incómodos. Streamer galego que presentou en Sitges unha película que era un sketch en bucle. Paso. Asiáticos. De que país se pendizou? China. Non é correcto. China, Corea. idiomas. E ata aquí este minuto. Ánimo, Blanca. Ánimo, que a veces a debutar aquí arriba nese quinto chanzo nunca é doado. Mira, repasoche as preguntas e as súas respostas. Tolkien foi o inventor dese idioma élfico. En idiomas, en animais, buscábamos o porco celta. O porco celta, non era o porco bravo, non era o xabaril. En sabios foi Descartes, quen dixo o de penso logo existo. Incómodos era Wismichu, o streamer galego que buscábamos, e asiáticos era Pakistán, o país que se independizou de Bangladesh. Mágoa, hoxe non foi o día de Blanca, hoxe marchamos daqui sen cartiños, amiga, pero non te preocupes que terás novas oportunidades no que nos queda aquí por participar e por concursar no Atrápame. O bote segue a medrar, xa estamos en 26.700 euros, así que mañá non o perdades, vémonos ata a festa.